traballo feito. Lume, xa está. Xa está, ata o ano. Xa está, Como, resistimos. como foi? Perfecto. Notouse o feito de non bailar no Pazo de Petán? Unha pena, pero bueno, non podíamos porque estaba mollado. Para as burras e as pelas, Claro, imagínate caer así. claro. Pero bueno, déstelo todo aquí, ¿no? Sí, aí está. Nada, veña, pois a recuperar. Graciñas. Que tal? Como foi? Moi ben, moi ben. Sí? Sí. Notouse que non bailastes ali en Petán? Notouse. Tiñades máis enerxía ou aquel aínda vos viña ben para quentar? Tiña máis enerxía, pero aquel era necesario para quentar, penso eu. Bueno, nada, agora a recuperar. E ata o ano. Enhoraboa. Bueno, este ano, Xa está, xa Traballo acabamos. feito. De momento sí. que tal? Ben, Sí? a verdade é que moi ben. Sensación? Mellor aí, moi nerviosa, pero bueno, a xente aplaudiu moito. E agora que alivio ou lástima porque xa rematou? Un pouco de todo, non? Un pouco de alivio polo xeito do traballo, pero si un pouco de lástima porque xa é o último día. Bueno, hai que esperar o ano que ven, que estarás de novo ou que? Sí. Claro que Home, sí. claro, agora son eu a que hai. Moi ben. De momento estamos as dúas. Perfecto, pois noraboa. Graciñas. Como todos os anos despedimos esta conexión na Festa da Coca coa procesión de Volvendo a Virxe á Igrexa de Vilabella. Tivemos un maio repleto de eventos, como a todos os anos, que se os mallos, Festival de Títeres, o Choco, a Coca, e agora o que ven, Millo Verde, Antroido de Verán, artistas de rúa, se é que en Redondela non paramos. Así que deixámosvos con este final, ata o ano para Coca.